Bo día, hoxe 27 de marzo de 2023, primeiro día das autoras e autores europeos para promover a lectura entre as persoas mozas e dar a coñecer a riqueza cultural e lingüística europea. No IES Félix Muriel de Rianxo queremos celebrar esta conmemoración homenaxeando o escritor rianxeiro Rafael Dieste, que lle dá nome ao noso centro educativo. Para iso, imos levar a cabo unha lectura colaborativa continuada da súa obra Dos arquivos do Trasno, libro de contos publicado no ano 1962. A unidade emotiva conséguese no conto pola obsesión do que ten de sobrevir. O remate ha de ter a virtude de facer simultáneas no espírito as imaxes que foron sucesivas. A presencia do remate debe estar atafegada, pero latexando con forte resonancia en todos os recunchos do relato. O remate é unha imaxe que fai estoupar o conto nas verbas derradeiras, despois de inzalo poderosamente. O conto é unha pelica na que se sente o pulso dunha imaxe contida. O conto é o remuíño que fan arredor dunha lámpada moitas bolboretas, todas mergulladas na mesma luz. Sobre da morte de Bieito. Foi preto do Camposanto cando eu sentín boligar dentro da caixa ao pobre Bieito. Dos 4 elevadores do cadereito, eu era un. Sentino ou foi a presión miña? Entonces non podería aseguralo. Foi un rebulir tan maino como teimosa cubulla que rila. Rila na noite. Rila dentón no meu maxín afervoado aquel mainiño rebulir. Pero que eu, meus amigos, non tiña seguranza. E polo tanto, comprendede, escoitade, polo tanto non podía, non debía decir nada. Imaginade nun intre que eu dixese, o Bieito vai vivo. Todas as testas dos velliños que portaban cirios ergueríanse nun babeco glaio. Todos os pícaros que viñan estendendo a palma da man baixo pingotear da cera, virían en remuño arredor meu. Apiñocaríanse as mulleres a carón do cadareito. Escorregaría por todos os beizos un marmullar sobre colleito, insólito. O Bieito vai vivo, o Bieito vai vivo. O outro riu picoramente coma quen di: que ocorrencias temos? Eu amplifiquei adrede a miña falsa sorrisa de retrouso. Calaría o lamento da nai e das irmás, e axiña tamén descompasándose a gravedosa marcha que planxía nos bronces da charanga. Eu sería o gran revelador, o salvador, eixo de todos os asombros e de todas as gratitudes. E o sol na miña face cobraría unha importancia imprevista. Ese entonces, ao saber aberto cada leito, a miña sospeita resultaba falsa. Todo aquel magno asombro viraríase inconmensurable o macabro ridículo. Toda a adelante gratitude da nai e das irmáns tornaríase despeito. O martelo espetando de novo a caixa tería un son sinistro e único na tarde estantillo. Comprendedes? Por iso non dixen nada. Houbo un intre en que pola face dun dos compañeiros de fúnebre carga pasou a insinuación leviá dun sobresalto, como se ele estivese a sentir tamén o velaíño boligar. Mais non foi máis que un lampo. De seguida ficou sereno, e non dixen nada. Houbo un intre en que case me decidín. Dirixínme ao da miña banda e, acobexando a pregunta nunha sonrisa de retrouso, deslicei: ese Bieito fose vivo? Tamén me vin arrentes de dicilo no Camposanto, cando xa pousáramos a caixa e o crego requeneaba. Cando o crego remate, pensei, mais o crego acabou e a caixa desceu á cova sen que eu puidese dicir nada. Cando o primeiro cadullo de terra, picado por un neno, petou dentro da cova nas táboas do ataúde, rubiron matagor xa as verbas salvadoras, estiveron a punto de xurdiren. Mais entonces acudiu novamente o maxín a case seguranza do arrepiante ridículo, da rabia da familia defraudada. Se o Bieito se topaba morto, é ben morto. Ademais, o dicilo tan tarde acrecía o absurdo desorbitadamente. Como xustificar non o ter dito antes? Xa sei, sempre se pode un explicar. Sí, todo o que queirades. Pois ben, e se tivese morto despois de o sentir eu remexerse, como quizáis puides adiviñaren por algún sinal? Un crime, sí, un crime o meter calado. Oide xa o rebumbio da xente. Pediu auxilio e non llo deron, malpocado. El sentía chorar, quixo erguer, non puido. Morreu de espanto, saltoulle o corazón ao se sentir decer na cova. Velaí o tendes, coa cara torta do esforzo. E ese que o sabía, tan campamente, aí a surrir como un pallaso. É parvo ou que? Todo o día, meus amigos, andei polo de remorso. Vi ao pobre Bieito grafiñando as táboas nese espanto absoluto. Mais alá de todo o consolo e de toda a conformidade dos enterrados en vida. Chegoume a parecer que todos lían nos meus ollos adormiñados e longanos a obsesión do delito. E alá, pola alta noite, non o puiden evitar.
Fume camiño do Camposanto, coa solapa subida ao arrimo dos muros. Cheguei ao cerco por unha banda era baixiño, unhas pedras mal postas apreixadas por edras e silveiras. Paseino e fun dereito ao sitio. Deiteime no chan, apliquei a orella e axiña o que oín xeoume o sangue. No seo da terra unhas uñas desesperadas rabuñaban as táboas. Rabuñaban? Non sei. Ali, preto, había un sacho. Ía xa cara a el cando fiquei suspenso. Polo camiño que pasa a rentes do Camposanto sentíanse pasadas e rumor de fala. Viña xente. Entonces, si que sería absurda tola a miña presencia ali, daquelas horas e cun sacho na man. Ía dicir que o deixara enterrar sabendo que estaba vivo. E fuxí, coa solapa subida, pegándome os mouros. A lúa era chea e os cans latricaban lonxe. De como se condenou a Ramírez. O indiano agoniaba no seu leito. Naquel leito en que o fonxe casulo, regalía dos pobres. Fora sustituído pola finca molura da lá ben castigada. En cos ferros, de novo esmaltados, lucían as máis ricas e facendosas calcomanías. En riba da cabeceira non abría os seus brazos doridos aquel Cristo doutrora, ao que nos días malos se endereitaran tantos pregos e olladas suplicantes. No seu sitio campaba o retrato de Ferrer, retrincado de non se sabe que boletín de Catamarca. 20 anos por aquelas terras en que tanto aprender. Aqueles si que eran xornais, aquelas si que eran ideas. De voltas na aldea, discutira longamente coas persoas de máis escola e de máis repinicos de sabencia, e fixera calar a todos. Cando el, ao rir, deixaba ver aquel dente de ouro no que toda a súa ousadía herética escintilaba. A xente, por un intre, caía nese extraño respeto que sempre inspira o diaño. O crego, aquel velliño que xa tiña os latinorios esquecidos, acabara resignándose, a sorrir boamente, ao tempo que lle petaba no lombo e murmuraba: Este Ramírez. Soamente o sancristán, este é un fondo segredo, conseguira enquedar o Ramírez. Aquel home longo, enloitado, de face ambigua e loira, sempre con veleíño cheiro a incenso, cirios e osamentas. Foi que acertou co dardo que feriso Ramírez ben adentro, aínda que o pobre indiano, oindo, só mostrara máis cortante a herética sorrisa do seu dente de ouro. Na hora da morte, dixera o sancristán, moitos máis herexes e sabedores que a ti finaron póndose ben con Noso Señor, e cos seus ollos aguados parecía estar vendo as ruinosas entrañas do pobre Ramírez. 20 anos por aquelas terras, 20 anos de rexos traballos e circe vontade para desempeñar unhas leiras e traer unha morea de prata con que facer unha casa de balconetas. 20 anos, 20! Se non arreo, con moi pequenas pausas, 2 e 2 nenos, xa cando puida chegase á súa terra con honra e sen débitos, e prometera á dona tornar axiña e para sempre. Non foi aínda tan axiña, e veu despois tan enxoita variado. No primeiro intre, case que non o coñecera o fillo mozo que xa andaba nas quintas e veu con permiso. Ledo, marcial e falador, feito un home, a se mostrar ao pai. Veu e marchou, non se viron máis. Si, cando por fin tornara en firme a aquel sosego montesío, cheo de fontes e paxaros, traía xa consigo as insignias da morte. Por iso, as verbas do sancristán foron para el espácigas, afiadas, tal caer do sol, un ventiño frío na soidade sinistra dunha gándara. O indiano agoniaba no seu leito por unha banda a muller e os picarrechos, pola outra o crego velliño con estola e roquete. Todos tiñan os ollos roxos de chorar. O Ramírez, o pobre Ramírez, tan bo home e tan traballador, condanárase por non se confesar, por non facer unha cousa tan doada. Que traballo lle custaba morrer a ben con Noso Señor? A disputa era asañada na súa mansedume. Ande, non lle custa ningún traballo. Dé exemplos pequerrechos. Deixe tranquila a súa dona. Non atraia sobre esta aldea en que naceu a ira de Deus, do Noso Señoriño. Ande, non é non. O Ramírez era o home que sabía manter ata o fin a súa idea. Día tiña de chegar no que a súa rebeldía fose venerada. A súa idea non sería nada se non saía ben daquela proba. Non é non. Que o deixasen morrer tranquilo. Que non amargurasen os seus intres derradeiros. Que o deixasen dar os seus consellos e dispor as súas cousas con enteira liberdade. Unha apreta da súa dona, un beixo dos pequerrechos na súa fronte marcada coas insignias,
dos longos traballos que en Catamarca fixera por eles, e nada máis, que o deixasen morrer coa enxeleza das pombas. E se non lles gustaba a comparanza coa conformidade dos lobicáns. E volta ao crego coa súa prédica, e outra vez a teima do moribundo, por intres con menos folgos. E todos tifian os ollos roxos de chorar. Do corredor chegaba maino marmular de mulleriñas que agardaban. Dentro do van, polos currunchos, non había xente. Sí, parece que había máis xente. De onde saíra aquel tenro chorar dun meniño, axiña atafegado quizáis pola nai? Alguén entrou, chilaron os polróns da porta en baixo. A boa hora. En que curruncho do mundo cantou aquel galo? Onde está ese galo? Alí, de par do espello. O seu cacarexar vai debecendo, lonxe. Ai, sí, que tolo. O galo non está alí, está lonxe, alá en baixo, no mellor galiñeiro da aldea, no galiñeiro do Ramírez. Que está aí a dicir? Déixese diso agora, e ande, non lle custa ningún traballo. O que? Ai, sí, o se pora ben con Deus. Deus, temera face, longas barbas de pedra arrebatada, como enrugo entrecello nas sombras. Perdóeme, eu son un neno, esfarelouse. Pero non era Deus, era aquel frade a quen de neno ira falar do inferno dende o púlpito petando con carraxe no barandal. Moitos tirios había aquel día accesos na igrexa. Daquela aínda miraba debaixo do leito antes de se deitar para ver se o diaño estaba ali agachado. Hai caras roxas nos currunchos, caras que rin cos dentes afiados. Son as caras dos diaños que abesullan o intre derradeiro para levaren aos condanados. Son moitos, grandes, pequeniños. Xiran todo arredor nun remuíño cada vez máis estreito. Un xaturra dos cobertores cunha cara de rillote chea de veneno. Ande, non lle custa ningún traballo se pora ben con Deus. O Ramírez vai ceder. Deble como un picariño está xa a punto de bicar a man ao crego ruzo e bondoso, e procura o brazo da súa dona cheo dun antigo medo infantil que na cara dun home fixo tremer a todos. Con grandes ollos percorría o aire. Foi entonces cando reparou nunha longa figura enloitada en cesta carondel que parecía agardar algo. Nos ollos aguados do sancristán líase aquelas vergas frías, afiadas, na hora da morte moitos máis sabedores que a ti. E de súpeto, aínda que o diaño do xesto rillote seguía a turrar polo cobertor, o indiano ergueu de novo a circia vontade herética. Non e non! A cara do defunto ficou branca, dura, emproada. Os pequerrechos bicaron medoñentos aquela fronte na que estaban marcadas as insignias dos 20 anos en Catamarca. A volta, sentada a carón da lareira, onde un pequeno lume ainda se esforza en facerlle compaña, a vella Resenda ten fixo o pensamento en distantes lembranzas, e poida que nalgún presaxio que esa noite lle escorrentou o sono. Por veces volve un pouco, escoita e de seguida volve ao seu enlevo. Quedáralle Resenda porque o finado do seu home era o señor Resende, e tamén como un xeito de lle guardar respeto. Aínda traballaba o vello cando o mozo Lanzal, seu enresiño, regalía da casa. Fora engrea con outros, mordendo un carabel, a terras de Mouramia. Poucos souberan dicir de los outros. Sí, vírano por alá, mais, tendo en conta, alá non é como aquí. Milleiros e milleiros de homes, unha romaxe tremendísima. Uns saíren para adiante, outros a esligar coa sede nun curuto, ou convoiando os bastimentos. Can fale de morte? Saberíase, e viña entón o tecer e destender sospeitas, conxecturas, casos dos que se perden de cativos, dos que andan en secretas encomendas, con aqueles contos a ansiedade dos vellos entretiñas. Pero o tempo corría, en fin, deixouse falar do asunto, e axiña o vello perdeu a zos, e aquel amor á terra que soerga os labradores. Non durou moito. Un día senteu frío e acochouse no leito con degoro dun longo e infinido repouso. A face perdida e non se sabe que longano lubricante. Encamado estivo unha tempada e sen ningún anceio de falar. Un día chamou a compañeira a carón del, apreixoulle a man e moi baixiño marmulou: non volve. Aquela noite o vello finaba. A vella Resenda quedou soa, pero no seu espírito unha verba única érguese para non ser máis derrubada. O vello agoniante dixera: non volve. Ela, cunha seguranza feita ancellos e presentimentos, dixo: volve, e agardou ao longo de moitas invernías. Un andar mol amortecido vagariñou polo sobrado. Despois, o portón da cociña abreuse un pouco, sirandeiro e cauto, pero de súpeto cerrouse e bateu con carraxe no marque do Porpiaño. Os soños da vella fuxiron. Con ollos alampados, ergue a testa e puxose a escoitar. Todo cala na casa, non sendo as pasadas moles, velaíñas. Quen anda aí? Berrou, e a súa propia voz, sen resposta, encheuse de extrañeza. Sentiuse soa por primeira vez, e como aglaiada, aínda máis que espavorecida daquela soidade. Entonces comezou a chamar polo fillo
como se estivese ali adormiñado, coa mira de meter medo ao ladrón, mas tamén para se sentir menos desamparado. Esperta, Larizán, que anda xente na casa. Colle ese machado para correr a ese lobicán que ven roubar os pobres. Para unha colla que ha de atopar no forno é capaz de me esganizar. A voz ennovelouselle. Aquela parecía agora empuxar a porta dende fora con esa lentitude solerte dos gatos ou do mento trampulleiro. Chirlaron de improviso os porlóns, cun selaiar de preguiza importunada, e a porta quedou franca. Ali, detendo o paso, como para dar tempo a nai a serenarse, estaba, ergueito e ledo, o fillo da vella Resenda. O resplandor do pequeno lume, que naquel intre se arrichou de súpeto, lampexou no seu rostro. Era de sempre, os dentes mozos mordían aínda o carabel. Algunha muñeriña que pasou voando por a beira da casa sentiu berrar á vella o nome do seu fillo. Outros din que sentiron falar a deshora e ata cantarexar mentres ía e viña. Outros, tempo despois, que un esmoleiro de fora, sospeitoso, estivera atismado por unha xaneliña da casa, dende enriba dun parral, para ver onde agachaba a vella unhas onzas de ouro que, segundo a boca corrida pola aldea, tiña costume de contar, dicindo: «Gardeinas para ti, meu fillo, paseian os malos, mais ver aquí están». E dis que ese esmoleiro nada puido dicir de semellante outro, si do temero exemplo, e foi confesar moi arrepentido. Ao seguinte día xa non quentaba o sol, os veciños petaron a fartar na porta da casa silandeira. Ao cabo, decidiron, despois de falar en roda coa ledicia, en confesar das alarmas insólitas, botar a porta abaixo. Polo buco que abriron as lombeiradas do máis corpudo, escoáronse todos. Axiña deran coa vella Resenda. A pouco treito da lareira toparon tendida no chan, cos ollos tan abertos que non parecía que estivese morto. Do Andrés nunca se soubo, todos din que foi comesto de corvos en terras de Mouravia. A luz en silencio. Eu ben sei que o meu caso non debe dar pé a ningunha nova metafísica, e si, soamente, as análises de algún médico sutil. Pero se eu fose afeizoado ás trupias de concepto, diríavos que aquela noite foi cando por primeira vez sentín a carón meu a terrible presencia baldeira do señor Ninguén. Lonxe de min a intención de metervos medo, xa que, polo demais, a cousa non tivo importancia. Direivos como foi. Dende había algúns anos vivía na cidade. Alá na viliña onde eu nacera e finaran meus pais, quedaban do herdo familiar algunhas leiras, unha casa, e na casa, uns cantos trastos vellos. Un labrador fiel de toda a vida, termaba de todo. Foi el que me uxiu, nunha carta de letra revesgada, para que fose alá. Facía falta que eu mesmo remexese nos seculares feixes de escrituras para desenviar unha discordia por cuestión de extremas. Cheguei case de noite no coche estranguado que facía de cote a viaxe entre o meu pobo e a cabeza de partido por onde pasaba o tren. 2 horas a oír os berros do tralleiro e as couces que daban as táboas do pescante para espabilar os cabalos cativos e desventurados. Na casa un intre de conversa co labrador, entre mentres engulía a cena que me serviu a súa muller. Despois quedei só a remexer papéis nun van amplexo, que fora sala nalgún tempo, separada da miña alcoba por un longo corredor. Sempre tiven propensión ao sobresalto, a soedade, as tebras, o silencio, aínda hoxe me inquedan. Aquela noite, ao me quedar só, por que non dicilo, o desacogo encomenzou a escarabellar no meu maxín. A casa, de muros valorentos e madeiras vellas, que xa de neno me impuña certo medo, agora che de vagalumes de lembranza, parecíame aínda máis labiríntica. Os teitos baixos, de traves mal arrefeitadas, daban á sala unha falsa longura. Ademais, a luz do ruinana co decirio que me anumeaba facía máis imprecisos os límites do van e máis turbios todos os currunchos. As tebras do corredor entraban no van en frías bafaradas e amontoábanse as rentes das paredes, estreitando o seu cerco esmorecido para afogar mainamente, como os criminais voluptuosos, a luz che de sono. O latexar da chama escorrentaba por vegadas ao asallo das sombras, pero de novo asolagaban os currunchos en mestas moreas. Folleando as escrituras, decateime de que tiña que examinar unhas notas que deixara na miña alcoba. Erguínme e saín da sala deixando nela o cirio aceso. Polo corredor as 1000 poutas de tebras, como picos de silveira, prendían má roupa. Pero non fixen caso. Un amasisado non debe facer caso, aunque o latexar do peito sexa un barullo de fragua. Sen respingar, pasei por diante de moitas portas abertas. Soamente ao chegar á miña alcoba saquei a caixa de mistos e rasquei un na lixa. Rasquei 3 con toda serenidade.
O terceiro prendeu, para defender a chama que un ventiño traidor estivo a rente de matar. Fíxenlle pantalla coa man, despois mirei arredor, desafiante, ninguén. Apañei as notas, guindei o misto e fume cara á sala polo corredor. Quen estaba ali agora? Eu non vía a ninguén, non vía máis que o resplandor do cirio enchendo o vao da porta. Mais aquel resplandor non podía estar só. Comprendedes? Aquela luz roxa, inqueda, enmarcada na porta, dábame, non sei por qué, a extraña seguranza de que dentro había alguén, absorto en pensamentos de lógica inaccesible. Quizais, ao me sentir entrar, erguese a testa para me dirixir esa ollada perplexa con que son acolleitos os intrusos, porque aquel resplandor xa non era meu, era seu. A luz roxa nin podía estar só nin me pertencía. Non sei se me dixen todo o que levo dito, mas cando me dispuxen a entrar na sala, ia resolto a soster dignamente aquel ollar perplexo. Entrei, un trallazo de espanto deixoume entalecido. Na sala, silandeira e triste, non había ninguén. Historia dun xoguete. Alá na mesma proa, ergueita e barbosa, onde o lío de cordas e de palos era máis rebosgado, Bastián nunca esquecerán o seu nome na vila mariñeira que xa non agarda. Ia sacando virutas, coa súa faca rechada, como peixe na malla, a un anaco de pino, branco e dócil. E un día e outro, máis cando as velas despenduraban, floxas, preguiceiras, tal uns estándares que non tivesen grea que enfervoar. Ia saindo do ceo da madeira informe un barquiño con tuco, moi ben arrefeitado, con tilla, paneis e todo, talmente da fasquía da goleta en que Bastián navegaba. Os ollos dos picariños que alá na beiramar andaban en riola atrás da nai, encheríanse de asombro e de goro cando visen o xoguete xa rematado, con relingas e rizos nas velas, motóns para subilas e baixalas, escadas e salvavidas polas bandas e na popa, moi ben posto, con moita fachenda, o nome Nosa Señora do Carme. O mesmo nome da goleta, na proa, non hai que esquecelo, lista de folio. Teríano entre as mans con lecer dabondo para ben admiralo e aprender como son os navíos dos grandes portos e dos mares longanos. Que eles verían retratados nos ollos do pai nas comedidas falas de quen sabe o que é o mundo e o que son os traballos. Despois, o mesmo Bastián, ergueito sobre un tallo que había de traela súa dona, tiña de penduralo de trave do teito, mesmo diante da balconada que, por baixo das tellas, mira a abadía e os rexos montes da outra banda, por veces envolveitos en veos de invernia ou de súpeto esparexidos e aficados co bo tempo. Foi un día polo serán, xa estaba o xoguete rematado, cando da longanía que se fora atafegando de cinzas sanguiñenta, comenzaron a chegar unhas ondas pequerrechas e a marmular espacigas noticias, todas cheas de susto. Despois viñeron longos, vertixinosos rulos, pregoeiros destemidos de escuros monstros que andaban xa a broar polo horizonte. Correron os mariñeiros, dunha banda para a outra, e axiña ficaron quedos e atentos, cada un no seu posto. Os mastros da goleta, antes tan pequechos baixo o imenso fanal do ceo azul, medraron fantásticamente. Sacou o peito fabuloso con máis arraio o mascarón da proa. Todas as táboas encheronse de orgullo ao só lembraren de que eran mariñeiras. E unha flauta invisible desenrolou o galardete dunha rara teimosa tocata. As velas, que no primeiro intre barullaban, ficaron despois tensas e caladas, nun bélico duro silencio. E a goleta, ou ser xigante, voou a esfuraca as tembras. O máis pequeno foi o que topou entre argazo e melfas mortas, unha cousa que non remataba de desenliar. Quedárase moi atrás e viña correndo, a se debater coa risa e a area que lle alongaban o camiño. Se non lle seguisen o paso os outros dous irmáns, non daría chegado. Os tres encomezaron de súpeto a garular e a se disputaran aquilo con tanta bulla que as gabotas se esbardaron en giros de aglaio. Tivo que mediar a nai, que andaba apañando argazo un pouco arredada. Coa cara chea de vaguas e de risa, o máis pequeno, que non quixera arriar o tesouro, tivo que pousalo, entre ledo e arrebeado, nas mans da nai, que foi quen rematou de descubrilo. Nunca viron o barquiño tan feituco, non lle faltaba nada, nin sequera o nome, posto con moita fachenda ao longo da popa, Nosa Señora do Carme. Cando voltaron á casa, pendurárono dunha trave do teito, mesmo diante da balconada que mira ao mar. Hai moitos anos que a renda co pulpo da araxe todas as mañanciñas, o franquearen os virrais. En canto a Bastián, o navegante, ende xa máis voltou. Polo branco e longo real vai ás veces unha muller de loito.
a roupa en remuíño, a panela de argazo moi apirucao. O vello moreno. Non me podo lembrar en que taberna de que porto foi. Só sei que a cortina de entrada era vermella e que se enchía como unha vela co vento noitego. Debeu ser o rapaz de a bordo. Sempre andaba con nós, fumaba en paipa e chiscaba o ollo. Quen ao ver a cortina daquele xeito díxonos que íamos en popa. Outro dixo que estaba empreñada. E outro que era unha bailarina, Moura, engadiu. Razón, supoño, de que non lle visen as pernas. Este xa tres variaba, e no pulo de ir namorar a bailarina desapareceu. Volía marexada de conversas con ese ledo barullo en que xa non se sabe xa non sabe un quen fala e quen escoita. Nalgún intre paréceme que se falou dos chinos, duns que teigaban grandes ríos coas casiñas boiantes, e por entre eses chinos apareceron uns ingleses, e que xa de seguida estaban outro lembrándose dunha noiva que tivera en Cardiz, e do bonito que era oíla como quen oe un paxaro, facendo que entendía, yes, yes, para que ela rise e garulase máis. Sobre mulleres, como son, como convén tratalas, case todos tivemos algo que dicir, cousas, por certo, de moi pouco peso. Fóranse algúns dos máis trouleiros, e aínda se lles oí contar, desafinando polo fino, ou variar por algunha venela cara aos seus diques. Cando o vello moreno, dei que entón moi calado, arregañou os dentes. Non podo xurar que aquilo fose unha surrisa. E dixo ollando para min e, máis esguello, para outros que estaban por ali, preto da súa mesa. Parvadas. Cando lle quixen dar a razón, sen saber ben, aínda que Parvadas se fitaba, xa estaba el rosmando cousas que non entendín, como disposto a se pechar de novo nos seus pensamentos. Sí, lerios. Dixen eu, non obstante, na teima de acertar. Coidan que en 4 retrousos caben todos os casos e misterios do mundo. Entón espabilouse. Os casos do mundo? Eu sei dunha muller que ainda hoxe agarda polo seu home, mais agarda en balde. Arregañou os dentes outra vez. Se era dor ou surrisa, ou tenreza ou furia, eu non o sei. Era el así, o vello moreno. Polo xeito de cariñar o vaso, xabaleiro, que un mociño espilido acudiu a encher e que el esbicou, pareceunos que ia contar algunha cousa, algún raro exemplo. Todos calamos e escoitamos. Ela coidou que ninguén o había de saber. Rompeu a dicir despois dun intre de silencio que, para todos nós, era parte do conto. E como se sentía, digo eu, moi enlevada por aqueles ollos de entendido en mulleres que a percorrían paseniño, de pés a cabeza, deixou primeiro abertas as orellas, parándose a oír o que non debía, e despois as portas. Amodiño, non espertar aos nenos. O narrador fixo unha pausa ollando para nós. Nas caras de todos viu que sí, que entendíamos. Podía seguir. Mal pocada, dixo como considerando o caso moi delicadamente. En segredo, foron sabendo todos os que nas vilas saben estas cousas. E o raposiño aquel, viaxante, por máis señas, e do que non se soubo nada máis, nalgún tempo despois, deixou dicir cousas moi churrusqueiras a 4 lampantíns que trincaban á súa conta. Deixounas dicir, sentindo as cóchegas. Ela sorrir, moi reservado. Mais ou menos de esguello, falouse do home dela, que andaba lonxe, a navegar. E foi cando el dixo, aínda agora se conta. Dis que é un toscalleiro, pero soubo escoller. Dígovolo eu, e baixou unha punta do bigote para desafogar, mordéndoa, algún desgaro súpeto que lle gabearía polo corpo. Non sei por que me entreteño neses detalles. Os contos hai que adornalos, dixo algún dos presentes. Sí, hai que adornalos, moi ben adornadiños. Fungou o vello moreno, bebeu un pouco, apartou de si o vaso e seguiu xa de corrido. Un día soubo que o seu home viña xa de volta, que estaba preto na cidade. Soubo que podía chegar axiña, no intre insospeitado, e comezou a arranxar a casa para recibilo con agrimo. Dis que ata mercou algunha roupa nova, e velaí que o home non remataba de chegar. Chegaron en troques 2 deses baúles que chaman mundos, e aínda outro despois. E nunha letra os miles para o desempeño, e de seguida outra que dobraba a primeira. Mais del, do home, ninguén daba razón. Soamente preguntas das veciñas. E logo, cando ven? Mañá. As abesulladoras viron como se miraba nun espello, como poñía aquí, alá, o retrato del, co seu marquiño de cunchas e caramuxos. Mañá. Os picariños non se fartaban de remexer nas pexaduras dos mundos ou de andar arredor. Ao cabo, puideron abrilos, porque da cidade chegou o máis vello amigo do navegante e deulles unhas chaves. E mentres eles remexían, o forasteiro falaba moi baixiño coa nai. Do seo dos mundos encomezaron a saíren adobios de neno, feitucos e charramanduscos, lambetadas, un trenciño, moedas estranxeiras, bolas de vidro, azuis, moradas, cor da prata, do ouro, do lume, e deberon de se quedar moi agraiados cando lles mostraron a nai, e viron que ela rompía a chorar.
E ben, esa é a muller que agarda en balde. Hai quen di que lle quería ao seu home. Calou un guintre, parecía de pedra. Unha pedra na que fosen deixando tremulentas escumas. Vindo de moi lonxe, unhas escuras ontas, dicía agora. Si, dende fora, enfálase con sellos, é moi dado ter vos ollos e boas entrañas. As entrañas demóstranse. Por exemplo, non tendo trato anos arreo con muller ningunha. Talmente un frade deses artigos nos desertos, mas acudindo a tesar un cabo ou empuxar bultos na estriba ou o que cadre. Que os brazos aínda rexan. E aínda nun deles un nome floreado que non se desborra. Un bo traballo feito por eses chinos que falábades. Si, hai quen di que lle tiña lei ao seu nome. Hai quen o di. Mais a min non haberá quen teña a cara mo dicir. E de súpeto, o vello moreno, que tiña a man a temer no cinto, arrendeou no aire o seu coitelo e espetou na mesa. Longo tempo quedou o coitelo a banear. Seica, fun eu quen preguntou despois do silencio. Hai moitos anos que foi... O vello moreno... Hai pouco tempo estaba a cantar, mais calou porque sentiu o soligroso escaravellar dunha fitante ollada na coviña da nuca, e aínda que se virou por mor de non sabía que, non viu a ninguén. Non viu a ninguén porque alguén acababa de ser agachar moi a presa, cunha fragua de latexos no peito, atás das embrulladas rúbricas dun mato de silveira. Moito tempo levaba o vagabundo naquel a besullar cos ollos relámpagos. E moito máis había de levar, aínda coa bondade estalecida, se o vírala moza tivese a chámara mellor abotoada. O vagabundo volveuse erguer, quixo dicir algunha verba e quedouselle prendida nas mallas da gorxa pecallenta. Valor arrepianta e súpeto fixo debuxo curado o seu rosto barbudo e encomezou a se mover moi cauto e solermiño. El tiña fortes brazos capaces de aprexoar a máis rebelde, mais aínda non rodeara o mato da silveira cando a puxante funda dun pastor fixo rosmalo aire e unha maza verde, que polo dura lle pareceu croio. Encheuse a testa, o petar nela de asubíos e brétemas. Cabaleou e caeu aparvado, para o seu susto morto. Xa no seu sentido alertou a orella. Marmullos de auga, rechugos,